tal, señoras e señores? Son as 6:26 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Atención! Sempre decimos, atención, se non nos seguides nas redes sociais, hoxe é un gran motivo para seguirnos. Por qué? Porque xa está aí o gañador ou gañadora dos 20 kilos de xamón ecolóxico do Craega. @Voltas co Prato, Por favor, seguídenos. Aí está o gañador ou gañadora. E, ademais, temos que dicir que nós, que nos gusta espallar o amor polo mundo adiante, imos facer máis sorteos. Agasallar con máis cousiñas, pero para iso tedes nos que seguir. En calquera caso, cousiñas que sempre subimos son receitas que cociñan dúas persoas auténticamente maravillosas. Que pasen, por favor, Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para eles. Que pasa? Nada, xa estou. Que faz? Nada, vin a facer unha cousa e olvideime e agora estou no que facer. Bueno, vamos te desculpar porque, señoras e señores, hai outra cousa que temos que dicir, Xulio. É que? Está de cumpleanos outra vez? Podería ser. Eu creo que casi é máis importante que o seu aniversario. Mira o que che digo, Mira o que che digo. Señoras e señores, esta muller que temos aquí, á miña esquerda, á dereita das súas pantallas, está oficialmente mencionada na guía Michelin. Un aplauso para esta muller. Entraron 10 restaurantes de toda España, 2 son galegos e un é o de Begoña. Como estás? Pois estou moi contenta. No, xa. Home, Como vou estamos estar? nós? Sí. Moi contenta, moi contenta. Ahora xa che vai xente que ten cartos para enterrar ali, non? Xente que non ten, xente normal. Ali ven todo o mundo, ten cabida todo o mundo. Vaiche todo o mundo, sí, pero Foi ahora- unha alegría para Vai mí e para o cañotas meu ás veces equipo, tamén. que gracias ao meu equipo estamos así. Sí. Así que claro. Jo, que E a contentos, todos. que contentos estamos de que estés connosco aquí. Además é boa rapaz, que é o peor de todo. Si fora Sí. Parva, No, pero verdad? é pa vera, Sí, non é pa vera, non vale. Si fora Parva, pues Si fora diríamos. Parva vale. non estaba na guía. Claro, non estaba na guía. Bueno, que vos apetece cociñar? Pois o que diga ela. Pois Que isto é que está na guía. Atención, Que diga, quen ven. Non vai dicir Begoña, vai dicir Ramona de Arbo. Son Ramona, veño de Arbo, teño galiñas na casa, huevos para gastar, fajo huevos rellenos, fajo tortilla francesa, fajo tortilla de patata, fajo pisto, fajo con huevos con verduras, huevos con arroz. Si hai alguna receta que sepan os cociñeiros, pois tamén aprendo a facer nas cousas novas. Pois, bueno, un saludo para a familia e un bico para todos. Epa, e un aplauso para Ramona! Que foi antes? Como di o grande mestre Kim Barreiros, que foi antes, o ovo ou a galiña? Que foi? A mí é igual. A ti dache igual. Un de primeiro, outro de segundo, é Sí, igual. sí, sí. Están os dous moi ricos. Estamos dos vos, ti que crees que foi antes? Non sei. Iba che, eu veño cociñar cañotas. O Ela- galo, sería o galo. Tío, desde que está na guía está insoportable. Bueno, ela pedía ideas con ovo. A ver, Begoña, que vas facer? Pois eu vou facer nunha tarteira, o que vou facer é meter como uns niños, así, feitos con unhas tortitas, que son moi resolutivas, así para unha cena, vou facer un pisto de todas as verduras que podemos encontrar así, que nos van sobrando así ou na nevera ou que temos ahora na horta. Entón, un pisto con ovos, dentro así dunha canastriña que vai quedar moi rico, con un pouco de queixo tamén. Oh! Para incidir máis en que esta fin de semana foi a Rico. festa do queixo en Arzúa, non? Xulio, que vas facer? Pois eu vou facer uns ovos recheos. Boh, como estamos hoxe, Pero uns ovos recheos que se chaman ovos verdes. A de ovos verdes son traidores. Azules son mentireiros. Mentireiros non, os azuis son pequenos. Non, son mentireiros. Non, os ovos azuis son pequenos. No, son mentireiros. Vale. Pequenos son os da Araucana. Pequenos Os non. de Kika tamén son pequeniños. Eu teño oído que pequeno non hai bo. Non é verdad. Vamos deixalos, Pero, discutimos bueno, de outra cousa mentres cociñamos. ovos recheos. Eso, ovos recheos vai facer Xulio Mado, tamén vai facer ovos a nosa querida Begoña. Marchamos con o home da coleta. Veña. Veña, vamos a ver. A ver. Bueno, ovos verdes, cañotas, vale? É que agora teño na cabeza. Claro. Ovos verdes Bueno, son pues, traidores. mira, o primeiro de todo que vou facer, vamos poñer aquí un poquinho de pan, Sí, temos aquí receso, con leite, vale? Para que vaya Con leite. ablandando. Por qué? Porque queremos que ablande, cañotas. Xa, pero pa que quere o pan? Vou facer uns ovos recheos. Pa que? O noso recheo, Ah, parte vale. do noso recheo, vamos poñer aí que enchoupe ben, vale? E como ves, teño moitos ovos cocidos, entón, separei xema de clara, vale? Clara de xema. Xema de clara. Vale. Mira, claras cocidas, que as vamos a ir desfacendo cun tenedor. Vale. É moi sinxelo, vale? Entendo é que... super sinxelo, pero super
resultón este prato, eh? Entendo que as claras o que vas facer vai ser renchelas, non? Claro, pero fíjate como as abrín, colle unha. A ver, vamos coller unha clara. Colle dúas. Dúas claras. E se as xuntas, faz un ovo. Jo, xa, Xulio, home! Pero, escoita, pero en lugar de abrilo así, abrímolo así. Xa o sei. Porque queremos que co recheo nos quede como unha boliña. Vale? Unha boliña bastante... Despois, pero De outra maneira quedaríamos un óvalo, pero nos queremos unha boliña. Vale? Por eso abrimos noutro sínxelo, vale? Por eso queremos noutro sentido. Vos entendistes ya algo. Sí. Eu non lle entendí nada. Se abriramos ao largo, teríamos un óvalo. Se abrimos pola mitad, pero de pé, temos unha boliña. Bueno, eu creo que debedes estar atentos ao programa porque sigo sin entender o razonamento de Xulio Matos. Sei que o cortou así, me así, xa está. Acabouse. Pues, parece un chiste, pero é verdad. Non, xa, claro que é verdad. Bueno, mira. Que máis? Un ovo cru, vale? Vale, o ovo inteiro, clara e xema, non? Cru porque se vai cociñar. Ahora estou picando uns allos tenros, vale? Correcto. Eses están vos, Estes están super ricos e vámonos mesturar en cru aí, porque non queremos que se nos cociñen de todo. Queremos que teña un toquiño así crocante no medio. Este allo vai dar moita alegría. Pero eu teño unha pregunta. Claro, isto é todo por recheo. Entón, esas xemas que xa cociches, que vas facer con elas? Vas volver pasar por... No, esas xemas van a ir dentro do ovo e ese ovo ímolo rebozar. Fariña, ovo e fritir. Vai ser como unha... claro, vai ser como unha croqueta e dentro vai levar un ovo. Eso é, un ovo e este recheo tan bon. Mira, É moi boa idea. Aparte do anllo tenro, leva un alliño tamén, un dente de allo, tamén un dente, dous, o que máis nos guste, vale? Moi guai, Home, claro que é moi guai. Veu inspirado hoxe. Ben inspirado, é luns. Por ser luns, veu inspirado. É luns, mira, entón agora unha poquinha sal, mesturamos ben todo isto xa, vamos facendo unha pasta, como ves. Mentres mesturas. Chamádenos, 664-483-419, é o teléfono da Voltas co Prato, que podedes chamar e comentarnos se vos gustan os ovos recheos, se cociñades ovos, que é o que máis vos gusta do ovo, quer dicir, en tortilla, frito, cocido, como vos gusta máis o ovo? Chamade, recordade que repartimos cartiños, como sempre, 50 euros dunha vez. E 50 doutra. No Voltas co Prato, da televisión dos ovos recheos. Moi ben, moi ben. Como vas pillando xa o estilo, Mira, botamos o pan que temos xa blando co leite e facemos toda unha pasta que é o que vamos a utilizar para ir renchendo eses ovos. Moi ben, pois deixamos aquí traballando este home, imos con muller. Vamos con Begoña. A ver, eso, É unha tía feliz, fixade que sorriso, que ganas de vivir ten agora, non? Agora tamén contento o programa, Claro, veño Ata ben contenta cando ven no coche, que sempre di que ven de lonxe, pois hoxe ven contentísima, mira. Veño contenta, sí. Buah, que pasada, Hoxe compartín viaxe tamén con Xulio. Con Xulio? Sí. Pero que tal viaxar con Moi ben, moi ben. Sí, veo do copiloto. Pero será mentirosa, botan todo o día aquí, entre eles, discutindo de comida, que é o que fan, discutir de comida, sabes? E agora resulta que vos levades ben. Pois sí que nos levamos ben. Nos levámonos de maravilla. Mira, vouche facer un quiso de verduras co que teño aquí na caixa. Non vou facer a mí, Mario, facer a convidada. Bueno, voulle facer a convidada, voulle facer para Galicia, vouche tamén enseñar a facer a ti, que non é nada complicado. O que fixemos é botar un pouquiño de aceite. Enfadouse. Atención. Atención. Un pouquiño de aceite. Digo aí, para que preste. Atención. Un pouquiño de aceite. Botei un pouquiño de allo. E pois empezamos cunha verdura, ves que moi a teño cortada, dun por un máis ou menos, así en dadiños. Sí, en taquiños, non? En taquiños. O que fixen foi poñer primeiro cebola roxa, pemento roxo, pemento vermello, ou pemento verde, allo porro, e agora pelei unhas cenorias. Que rico, vai ser un pisto moi rico, non? Claro, cuanto máis verdura lle botes, mellor, máis rico. Sí. A min o pisto é unha cousa que che tamén me gusta? pasou co paso dos anos. Que cada vez... Foiche gustando máis. Sí. Porque cada vez... Sí, como... É que é curioso tamén como se che acostuma o padal, Claro, non? Porque hai cousas que non che gustan de cativo, Sí. despois... Bueno, dicen que o padal que cada 7 anos vai cambiando. Ai, non, o meu que non cambia. No, o teu vai a mellor. O meu está ben como está. Eres de bofuciño, non hai O problema. meu está ben como está, non fai falta que o cambie ninguén. Bueno, vamos chamar a nosa convidada de hoxe deste lunes, que pase, por favor, Ramona de Arbo. Un aplauso para ela. Por aquí, Ramona. Que tal, como estás? Eu ben. Estás ben? O primeiro que che teño que dicir é que sorte tes, Sí. Si, tes sorte, porque tes galiñas. Claro que teño. Eu tiña hasta a semana pasada. A semana pasada, entón, que tes como raposa. Papou, mas o repouso ás caras. Non é coña, bueno, papoulle se miña nai.
Papolla as 4, chamoume e di, temos un problema. Que pasou? Non hai galiñas, e logo, nunha noite, levou as 4. Levou as 4. Levou as 4. Tamén tiñes pouquiñas. Va, nome, porque nós somos casa cativa, ó. Tampouco non necesitamos moito máis. Vamos con Xulia a ver que nos mostra o noso cociñeiro. Arrímate aí. Pois sí, pois sí. Pois dixo miña nai que sabía que as levara pola finca abaixo porque foi por ali e veu as plumas. Me deixando as plumas. Por ali abaixo, foi deixando as claro, plumas. por iso as deixou. Ai, Dios. Conta aí a Ramona, Estou Xulio. facendo uns ovos recheos, Ramona. Mira, aquí teño un poquinho de allo tenro, un poquinho de allo normal, pan bollado en leite, e a xema do ovo e un ovo enteiro, vale? Un ovo cru. Entón, con eso facemos esta pasta e agora vamos rinchendo pouco a pouco os outros ovos, mira, moi fácil, como facemos sempre os ovos Claro. recheos, verdad? Sí, claro. Pero ahora vamos pasar por fariña e ovo. Ahora entendedes na casa porque son redondos. Estes van a fritirse e despois vamos a facer unha salsiña verde, por eso son ovos verdes. Que decías, Cañota, señor Toín? Que agora entendemos na casa porque son redondos. Claro. Porque lle falta unha mitad. Claro, falta unha mitad, pero completámola así. Pero Porque senón, completas así, se cortáramos de desa outra maneira, forma. serían ovalaos. Sí, sí, É moi o que ben. dicía eu. Moi ben, moi ben, moi ben. Pero a mí, como eu nunca teño razón, Cañotas, ves, pero... Pois de a esta verdade é maneira, que non. Moi sinxela, e agora vamos a facer como Porque sempre tú facemos a seguro prueba. que non cos fixeches. Eu non No, corfixo. non, Pode estar tranquila que eu non corfixo. Esto- No, no. Está, Pois está claro... hai que acostumbrarse a facer algo de Vale, todo. vale. Pero fajo moitas cousas, me estou presentando un programa, Ah, ese teño que sí, vir sí, hasta sí, aquí no sí, coche, sí. ai. É o que fai, sí. E nós, aunque non veñamos aquí, podemos verte alá, Bañase el soliño na casa tamén. Fai un montón de cousas, sí. Siga, Titi. Bueno, pero escoite, que me chama a atención que despois vas a fritir. Claro, Non, me vamos, entendo. ahora vamos a fritir. Al rebozar e fritir. Despois vamos a ir botando ali, que teño, mira, aquí teño un poquinho de cebola pochada. Ah, vale, atención a Vale, isto, e atención vamos a a isto. botar, mira, vamos a botar un pouco caldo aí e valo prender ti. Moi ben. Ves como fajo algo, Ramón, Vale. ves? Sí, sí, sí. Canto queres de lume? Pono na mitad, no 5 máis ou 6, menos. está no 6 menos. No 6, vale, no 6. Vamos, Entón, xa así, non vai ser según como vayamos todo. sacando aquí, vamos a botar aí. Vale. Despois vamos a facer un machucadiño, un poquinho de pan frito para espesar a salsa, vamos a ter unha salsiña verde aí. Estupenda. Por eso son sabes? ovos verdes, porque levan... Unha salsa verde. Unha Moi salsa ben, verde. e el ven de verde hoxe, Eu veño de verde Tamén, tamén. tamén. Como fiou? E ti tamén ves de verde. Eu tamén. Pero agora toca ver o prato de Begoña. Vamos, pues Vamos vamos a para ver, adelante, Begoña, entonces. veña. A ver, Begoña Vázquez. Hola, Ramona, que Querida. tal? Benvida. Vean halladas aquí. A ver, contalle. Pois mira, o primeiro que estou facendo vai ser un pisto de verduras, así que Sí, temos sí, na sí, horta, sí. ya maiores, pois un pouquiño de champiñón. Eu que fago? Primeiro, pois poño as verduras así, que se tardan un pouquiño máis, como é o pemento, como é a cenoria, como é, ao mellor, pois a cebola, e o puerro, e despois botollas que tardan menos, que son a cabaciña e os tomates, vale? E pois tamén, ao final de todo, o champiñón. Deixo que se cociñen ben, e o que vou facer vai ser uns canastriños, e así con esta, vou nos meter nunha tarteira, vou facer un canastriño así, voulle meter aí o pisto, voulle meter o ovo, e vai ir ao forno. Con un pouquiño de queixo tamén. A ver que che parece, o meu invento. Ramona, Eu pareceme todo moi ben. Ramona, teño unha pregunta. Algúnha vez cociñaches cas tortillas esas ou non? Non. Eso, con eso nunca cociño. Ves, tampouco ti cociñaches de todo. Mira, Non. Que me dixo a min Está no antes que súper. eu teño que tal. Está no súper. Sí. Estas. E se non tuveras isto, pois podes facer unhas fillós. Unhas fillós con un pouquiño máis de fariña. Pero con Ah, fillós ten que estar exactamente. boísimos. Con fillós está boísimo Home, tamén. claro. Ten que estar Pero así, boísimo. para que non sea máis rápido, ainda no supermercado. Collemos esta e xa está. Moi ben, Xa moi está. ben. Pero se non cunha fillós, máis nos Por fai. desa forma nunca os fixen, ves? Ves? Pois é a primeira vez que vas probar. Pero é que... Está ben. É que... Ves pa Iso aprender. está ben para aprender. Moi ben. Efectivamente. Bótate aí un pouquiño ao medio que che vou facer a pregunta do millón. Un pouquiño aí ao medio. Aquí ao A medio. ver, Ramona de Arbo, dime cal das dúas receitas crees ti que che pode gustar máis segundo o que viches aquí no plató. En cuanto non as probe non podo sabelo. Xa, sóname esa resposta, Algúnha vez que a outra xa me dixeron, Creo que sí. Bueno, vamos a dar un forte aplauso a pedirche que te sentes na zona de sufridores, vale? Dale. Un aplauso para a nosa querida Ramona de Arbo. Que maravilla. Bego, que, entón que, como vai o tema? E aquí estamos, Picando que? picando Améndoas. un pouquiño de améndoas. Sen sal, non? Sin sal e sin nada. O que vamos facer é un aceitiño para depois terminar o noso cestiño. Vamos a terminar cun aceite de que rico. améndoas, un pouquiño de tomate seco e un pouquiño de ceboliño. Que rico, que rico. Sí, xa verás que moito a nos cesta queda. que tes aí da horta, Sí. Quedou chula a cesta da horta de Begoña Vázquez. quedou ben. A súa horta é potente, Mira que bonito, mira que Bueno, bonito. a miña horta a estas horas hai pouca cousa. Non hai moitas Hai cousas. non? repolo e pouca cousa máis, Bueno, vamos a contar cousiñas de Galicia, porque vos tedes ovos na casa. Aquela non podes decir aquilo de non hai nada para almorzar barra
comer ou cear. Iso é así, se tedes ovos é así. Este alimento é seguramente un dos máis versátiles do planeta. E ollo, que nin panadería nin pastelería serían o mesmo sen a súa existencia. Imaginades un mundo sen biscoitos, sen merengues ou cremas, sen pasta ou sen masas. Bueno, é que é ganas de chorar, a verdade é que sí. Pero aínda nos podemos poñer máis tráxicos. Que sería de Betanzos sen a tortilla? Ou da nosa Pascua sen rosquillas e melindres? Ou das nosas ceas sen ovos fritidos? É que é mellor non pensalo moito, eh? Sí, xa sei que agora están ao alcance de todos, pero non hai tanto. Os que había nas casas eran para vender, e só se podían probar os días máis especiais, eran outros mundos, outros tempos. Por iso, celebramos que é 4 de marzo, cociñando con este humilde ingrediente, e así todos podemos ser un pouco máis felices, aínda que siga chovendo. Lembrade de comentarnos que tal vos quedan as nosas propostas en @voltascoprato. Aí vos atendemos con todo o que queirades. Vos con Xulio Manto, a ver que nos conta. Pois mira, xa teña a primeira tandada Eh? fritindo, xa teña a miña tandada, a primeira ten tandada aquí a tandada fritindo. É que non. Dígame. Aí vai o ovo para fora. Dime. No, digo que é curioso, porque sí, dache risa, pero Sí que é mira, certo, un día... sí que é certo esa pena, que pena era antes que o que había na casa era para vender para fora. É verdade, Pa- E ora, mira, cun ovo, está chovendo, Sí. cun ovo, Buah, xa estás feliz. Sí, sí. Si tes 4 galiñas, non como a min, que xa non as teño. xa non estés, pero mira Sí, que mira. cousa máis bonita. E aquí para compensar a túa perda, Mira como se van facendo. Aquí xa vamos subindo un poquinho o lume porque ahora para arrancar necesitamos un poquinho máis de forza, vale? A ver, como se chamaban? Ovos verdes. Ainda que non parecen, de momento De momento son... non, pero van a ser ovos verdes, ovos verdes. Pois mira. veña, por 50 euriños, como se chama a receita de Don Xulio Mato? Ovos verdes. Se chamades e cantades ovos verdes son traidores, os azuis son máis pequenos, eso xa é premio. Buah, sí. Eso xa é premio. Sí, pero de 50 euros, De 50 euros tamén. 664-483-419, chamade a voltas co prato. Como se chama a receita de Xulio o Coletas Mato? Ovos verdes. Iba a dicir algo, pero boca. De momento son amarelos, Xulio? De momento Moito son dicir amarelos, que son verdes, pero de momento... Pero vas a convertir, xa verás. Pero xa veremos. Mira, Eu ainda non vin. vamos a ir botando aquí outra tandadiña. Pero aí, Hola. ves como xa empezan, ahora sí que lle baixamos, xa empezaron a ferver, porque o queremos, este é un platiño de chup-chup, vale? Sí. Platiño xa verás como vai É a estar. curioso que primeiro que os fritas e que despois os poñas ao chup-chup, sabes? Claro. Que mola. Estas cosas primeiro sempre se rebozan e despois van para Moi ben, moi ben. Mira, vamos a, para non botarme todo o programa rebozando, Sí. o que vou facer é Mellor. facer un poquinho de sitio aquí. Vou empezar con machucado, vale? Vale. Que é moi sinxelo, explico Fixado, nun xa. prisplás. Primeiro limpa. Este é un home serio, Home. Podes digo, fixar de... Mira que pinta ten isto. Arrímate aí. Galicia. maravilla. Mira pai. Mira pai, están aí o chup-chup. Cuidado, non te queimes, cañón. Despaciño, ao ritmo da música, ao ritmo do salero de Xulio Mato. Mira, taca, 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 taca. Moi ben. Así todos os días. O machucado verde que está facendo Bueno, Xulio Mato, mira. primeiro un pouco de perixel, non? Sí, o perexil témolo aquí picadiño, mira. Un par de dentes de allo, vale? Vale. Botamos como sempre un poquinho de sal para que nos axude a machacalos, vale? Ajá. Rompémolos un pouco. Buah, levando E temos allo aí. e perixil xa vai estar bo. Claro, temos aí améndoa, Mira. pan frito e abelá. Moi ben. Ve? Vale mesturar todo, non? Vamos a Para botar aquí machucar. unhas poquinhas améndoas e vamos facendo un machucadiño. Que guai. Un pouquinho de abelá. Entón, todo isto trituramos, e este caldiño que temos aquí, o chup-chup... Vale utilizar. Claro, vamos botar isto dentro para que nos axude a espesar. Gústame a idea. Vamos con Begoña mentras machuca aí. Mentras... Sí que eu teño que ir ao forno cañotas, que me vendes. Ese huevo Mira. quiere sal. Eu teñome que ir ao forno xa. Atención. Espera. Teño as tortiñas, Espera, que é isto? Que é esta maravilla? as tortiñas rechear xa do pisto aí dentro. E agora botolle os oviños Ah, simplemente as e teño que ir correndo ao forno, porque senón Enchíchelas. non se me vai facer. enchíchelas. Sí, Que pasa? enchinas do pisto, aí. E agora ao forno. E agora, listo, ao Por forno. favor, vamos ao allá. forno con Begoña. Vamos ao forno con Begoña, veña. Vale. Canto tempo? Pois unhos 10 minutiños a unhos 200 grados. É que 10 minutos... Pois estamos fastidiados. Imos andar un pouco xustos, Begoña. Sí, xa. Ti non queres maxia, non? Que necesitaba maxia, si Pero agora. non a tes. Non a teño. Non temos maxia hoxe para Begoña. Ai, Bueno, vamos que a pasa. pelo, vamos a ver que pasa. Por que tes aquí as améndoas en aceite? Teño un pouquiño de amendoas que vou a tostar Ajá. e agora voulle botar. Ves este aceitiño que trae o tomate seco, que tamén Sí, encontramos un Que cualquier. estaba en rico tamén. Exactamente, por botámolo. E un Vale. pouquiño para que teña sabor. Así. Vole. E vamos a ir picando un pouquiño o tomate que llevamos a engadir tamén. Tomate seco, améndoa, o aceitiño aí dese tomate. Isto quedalle de maravilla os Iso ovos. maravilla,
Si, xa con ovo frito xa está rico isto. Sí, voulle dar así un pouquiño para que isto non... Si, como entendes tamén da tostada? Mira. Son un tostador profesional. Hombre. Torrador profesional de mento. Vale, mira. entón, pícalo o tomate, tamén vai para Ahora dentro. vamos a engadir tamén para Vale. dentro. Así. Toma, remexe. Ule moi ben, Remexe, Llei. Claro. Non, ule moi ben, Ule moi ben. A amendo tostada xa cheira ben. A gusto, sí. E agora vamos a picar un poquinho de ceboliño. Pero a amendo teño unha pregunta. A amendo hai que controlala porque se queima ou non. Claro, vaise torrando, pero Claro. bueno, cando ten moito exceso de aceite, Sí. non se torra tan rápido. O sea que é máis complicado. É máis complicado, sí. Vale. Torrase antes, si por exemplo a metemos ao forno, ou a Sí, metemos, si claro. está seca, por Si decirlo está, así. Exactamente. Vale. E iso? Pa que? Isto é para botarlle aí no aceite para darlle un pouquiño de color e de sabor ao ceboliño, aos ovos. Como ben, de innovador, Non é moita innovación, pero bueno, quedalle moi ben. Mira, o aceite... Non é coña dicho begoña, ahora ademais ten a autoridade, Claro. Ahora tes autoridade. Sí, podo falar ahora de cualquier cousa. Claro, O ahora que xa queres falar? estás nunha guía. Nas nunha ton guía. dúas. Mira, este aceite, por exemplo, que tes aquí, que está moi ben, e ten pinta de Sí. estar moi saboroso. A que lle podes botar? Pois mira, por exemplo, xa nun trociño de pan xa vai estar bo. Así só? Sí, Como unha si queremos, torrada, si queremos, por exemplo, en vez de usar o aceite, Sí. podemos usar manteiga, triturámolo e Sí. podemos untar unha torrada de pan cando nos levantemos a Por que mañá. o tomate que queda está collendo riquísimo. forma? Porque estaba deshidratado, entón agora estáse rehidratando no aceite. Vale. Vale, co calor, pois vai collendo ese Vale. puntiño así. Vou con Xulio Mato que temos que repartir cartos. Vamos ir a Outeiro de Rei. A ver, don Xulio. A ver, don Fran. Manolo, que tal? Boa tarde. Boa tarde, Manolo. Boa tarde. Como estás? Moi ben, moi ben. Estás ben? Que che parecen as receitas que estamos facendo? Buah, unha maravilla, como sempre, como sempre. Bueno, home, como sempre, hai días que Xulio non está inspirado. No, perdona. Hai días que está menos ben que outros, pero... Vale, así me gusta. Que Gracias, a Manolo. xente sexa crítica, Gracias, así me Manolo. A ver gusta. se tes suerte. Pois a ver se tes sorte ti a gañar os 50 euriños. Veña, como se chama a receita que fai don Xulio Mato? Pois mira, podía decirlo cantando, pero digo, ovos verdes, pero igual que decir traidores, pero nada. Moi ben. Bueno, non pasa nada, vouche dar os 50 euros porque a resposta é correcta. Pero, bueno, de momento non son verdes, Sí, como podes... pero van a ser ahora, mira, xa verás. A ver, espera, non marches, Manolo, que Mira, vas a ver Manolo. como se volve verde isto. Atento que teño aquí o machucado, vamos a ir botando, mira, perexil, améndoa, abelá, allo e o pan frito. Entón, aquí temos xa o noso truquiño para que... Mira, Vale. mira. Ovos Ves? con verde, podemos dicir. No, ahora xa son ovos verdes. No, os ovos van seguir sendo así. Serán ovos con verde. Non? Bueno, Manolo, graciñas, un bico. Vale, gracias. Gracias por chamar. gracias. Hasta logo, Gracias, xa- señor, Toma, hasta veña. logo. Chao, Mira chao, que hasta logo. pintaza, mira que pintaza. Ai, Dios. Mira como é recente, xa verás ahora cando ferva vai empezar a espesar un pouco. Oh, sabes o que ule moitísimo? Allo. A ver, Allo que... no, é o perexil, cheira, É o perexil, cheira a verdad? verde, a que sí? Si cheira a verde. Cheira a verde. Vale, pois veña, vou falar con Ramona, deixes mir. Sí. Veña, arrancamos, imos falar co público da Voltas co Prato. Valo, venga. Ahora o aplausiño que desgrava é agora, vale. Ahora é o aplauso que desgrava. A ver. Ramona de Arbo, O sitio, Nacida e criada en Arbo, e gente bella en Arbo. Todo un árbol, Todo un Arbo. todo. Si tuveras que marchar de Arbo, que pasaría? Non xa ando ben polo mundo, pero agora sigo un Arbo. Pero queres quedar ali xa? De ali xa que non O te ainda saca. podo marchar. Ah, bueno, vale. Pensei que eres desta xente de non marcho daqui máis. Está atacando a tos, Queres auga? Temos auga, se queres, Ai, ten ela aí, bueno. Aquí temos de todo para a xente. É ves? igual, debe de estar por aí. Vai, anda, tráeche ora. Bueno, que che parecen as receitas, ben? Maravillosamente. Maravillosamente. Bueno, vamos a intentar traer unha botellinha de auga aquí para que estea ben para Teño despois aquí, probar. sí. Busca, eu vou para a xunta Xulia e despois, mira, xa está aquí. Toma, aí tes. Sí. Veña, imos con Xuli Mato, bebe, hidrata a garganta, hidrata a gorxa. Veña, un aplauso para ela que está con nós, con a Voltas co Prato. Escoita, teño 3 en 1 aquí, vamos. Isto está que, vamos, despois deste fin de semana. Bailo todo. Bailache moito. Bailo todo, eu. Bueno, Son un pues mira. bailador profesional. Vou traer para aquí a pota, así ves comigo, e emplatamos. Para que vexas como pa que- espesou a salsa. Para que vexa a xente da casa que verde non é. Como non? Verde non é. Iso é así. Que tal, que? Xulio, Sí, mira, hai moito que non mirar as diotrías. verde non é. Mira que pintaza, Está bonito. salsiña verde, Está- ovos recheos super ricos, froitos secos, que maravilla. Está Cañotas, bonito. como volvo a decir que non está verde, levas un cullerazo
Está bonito. Está bonito, Ule moi verde. ben. Vai estar rico, pero verde non é. É tal. Mira, non vou poñer máis, porque eu penso Buah, que que boa para esta pinta hora, ten, verdad? Ten un aspecto. É unha chulada. Ten un Receta aspecto maravilloso, diferente, sí, sí. e agora po inverno, que apetece igual menos esos Sí, ovos sí. recheos fríos. No, bo. arrecende moitísimo. Sabes, Arrecende desprende moitísimo, moitísimo. moi ben. Bueno, vou pedir un fortísimo aplauso para o máis grande, don Xulio Mato, que ovos verdes tan bonito nos fixo. Bueno, Moi ben. que aí falta, ten que sonar un forno. non sei Temos se un sonar problema. forno. Eu non sei se Begoña estará lista para o seu forno. Vamos Veña, a ver, vamos. vamos a ver. Se non contamos un chiste. A ver que é o que pasa aquí. A ver que é o que pasa aquí. Xulio, Me voy. déixeme ver. A ver. Vamos allá. Aí A va. ver. Bueno, vamos a dar un tachán, vamos a dar Ahí un está. tachán. Vamos a dar un tachán. Ai, Con eso se fai. listo. Carai, Begoña, espectacular, Mira, moi ben, sí. Moi bonito, sí, señor. Espectacular, Begoña. Aí vai todo. Eu sei ben que os pratos de hoxe van ser probados polo equipo técnico do A Voltas co Prato, que teñen un aspecto increíble, Así que, igual que pedín para don Xulio Mato, pido un fortísimo e enorme aplauso para Begoña Vázquez. Gracias. Aí vamos. Moi ben, moi Bueno, aí vai o ovo. A nosa muller das guías. Aí xa está. Ala, que chulo, E mira, que chulo. como non lle botei o queixo ali... Valle estive botar aquí. agora. Claro, voulle botar agora aí. Pois veña, mentras tanto repartimos cartiños. De que é a base que leva o prato de Begoña Vázquez? De que é, Begoña, a túa base? Tortillas de trigo. Moi ben, tortillas de tigre, 664-4834-9, chamade a voltas co prato. Temos 50 euros en xogo e dúas propostas maravillosas que ten que probar a nosa convidada. Así que chamamos que se levante Ramona Darbo, un aplauso para ela. Vamos alá. Bebiches, Ramona. Bebiches. Sí. Sí. Estás ben, temos máis agua aquí, No, no, eu estou Ponte aí, ben. ponte aí, ponte aí. Aquí. Bueno, señoras, señores, A pinta chegou o teño- momento, da verdade, está todo o árbol pendente de ti, Está todo o árbol enganchado á televisión de Galicia, a ver que dis. A ver o que digo. A ver que dis. Chegou o momento. Ramona, cando queiras, podes probar estas dúas maravillosas propostas. Empezo, non? Empeza, empeza. Sen presa, pero sen pausa, é que teñen que dar o telexornal, estas cousas tamén, sabes? Virus da hora galega. Imos a Ribadulla. Charo, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Como estás? Eu aquí sentadiña ao quente. Moi ben, moi ben. Que maravilla. É onde hai que estar, que está chovendo moito. Veña, por 50 euriños. Pois De que é a base que leva o prato de Begoña? Tortillas de trigo. Moi ben. 50 euros que van para Ribadulla. Moi ben, moi ben. Charo, un bico moi grande. Teñen unha presencia fabulosa, A verdad- Teñen unha pinta boísima. A verdade é que sí, Gracias. eu tamén estaba aquí xa aproveitando para roubarlles un pouco ahora cando remate o programa. Pois aproveita. Intentarei, Non ¿no? ti tes suerte, porque aproveitas todos os días. Claro, eso é o bo, ese é o bo. Bueno, unha Charo, ventaxa. un bico grande. Iso tamén é a base, Moitas non? gracias. Chao, chao, Un chao, bico para chao. todos, chao. Feliz día, Ramona. Tamén é a base de estar aquí todos os días. Claro, eso hai que estar aquí, entendes, hai que ir comendo. Veña, mételle un bocado que temos que dar paso aos de hora galega, Sí, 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 así. É así, é así. Recordade que todas as receitas van a estar Oi. no noso Instagram, en @voltascoprato. Recordade tamén que está o gañador ou gañadora. Non lle calle todo. Recordade tamén que estará o gañador ou gañadora do sorteo dos 20 kilos de xamón ecolóxico, que xa está. E recordade tamén que seguimos facendo sorteos, seguimos subindo receitas. Por favor, seguídenos no noso Instagram, que está todo aí. Ramona de Arbo. Atención! Despois de probar os dous pratos, quen gaña o a voltas co prato dos ovos? Os dous están buenísimos. No, xa. Me valga Dios, metedeme aquí nun apreto de medo, Ahora tens que desapretar, que hai que dar paso aos compañeiros. Veña. Vou con este. Begoña Vázquez, celebrando a súa mención na guía Michelin, aí está. Bueno, señoras, señores, nós marchamos, queden coa actualidade, coa hora galega, vémonos mañá. Mua, mua, mua. Se eu disser que foi o galo, dizem que é mentira minha. A galinha põe o ovo e no ovo o pinto cria. Mas se não fosse o galo, nada disso existia. A galinha põe o ovo.